Volver a Mauthausen non entraba nos cálculos de Enrique Doval e Xoaquín Balboa, porque eles pasaron ali algúns dos anos máis tráxicos das súas azarosas vidas. Así e todo, a posibilidade de contarlles aos demais o que ali pasou hai medio século fixo que aceptasen inmediatamente. Contalo é unha maneira de evitar que se repita. Pasar a porta do patio dos garaxes desencadeou aos resortes da memoria. Nos cando nos entramos aquí, contáronos aquí. Bueno, aquí o que ocorreu a gran desinfección do campo foi aquí, que aquí formamos todo o campo e ali estaban... Oye, tú acordaste cando tú a expedición cando viñeches? Como viñamos diferentes aquí. A nos formaron, nos entramos por ali e formamos aquí. Cando os fures chegaron aquí, meternos para ali. Nos entramos polo camiño de abaixo. Entramos a principal, porque este era o patio dos garaxes. E pois acórdome cando nos puxo aquí, cando oixes. A nos cando nos chegamos foi cando chegou Serrano Sunier e dice ales rutis panis, ales crematorio. A vos non vos fixeron eso? Non me recordo nada de... A nos do outro, sí, fixeronnos Hitler. Fixeronnos poñer a mão, Hitler. Ales rutis panis, ales caput. Eso foi o responso que nos botaron a nós. Aí formaron os enfermos, os que viñan da enfermería, formaron aí, que por cierto que poucos quedarían porque morreron moitos aí porque moitas horas as que estuveron. Porque nós salimos, creo que eran ás 5 da mañá, entrábamos ás 9 da noite. Mañá aquí era moi fría, con todo ser o tempo que era, que non era o crudo do inverno, pero era fría. E despois moitos caíron por o asunto de que facía moita calor. Enrique e Xoaquín son probablemente os últimos superviventes galegos do campo de concentración de Mauthausen, o terrible campo nazi no que, segundo os datos oficiais, morreron máis de 100.000 persoas, das cales 7.000 eran republicanos españois e entre eles uns 200 galegos. A maior parte destes galegos foron capturados en Francia e pertenceran ás milicias galegas que se formaran a comenzos da guerra. Despois, a sorte destes galegos foi a mesma do resto dos españoles. Foron metidos nos campos de concentración de Francia, en Barcarés, en Argelés, en Sefons, en Gurs. E cando veu a Guerra Mundial, pois estes galegos obrigáronos a meterse ou ben en compañías de traballo, outros obrigábanos a lexión estranxeira, e outros nunha cousa que se chamou batallóns de marcha, que eran batallóns que formaban parte para facer fortificacións, para traballar, que os levaban ao frente diante da línea Maginot. Pero que ocorriu? Veu naturalmente a ofensiva do exército alemán, o exército francés desfondouse, e estos españoles, non só os galegos, pois claro, deixaron as aixadas e os asadores que tiñan para facer fortificacións e empuñaron as armas que deixaban os soldados franceses ou outros, e decidiron combatir contra Hitler. Pero claro, veu a debacle do exército francés, do exército tamén de expedición inglesa, arrinconáronos en Dunkerque, e aí colleron, claro, prisioneros a uns 18.000, según os cálculos españoles. Entre eles, claro, estaban unha parte sustancial dos galegos. Mauthausen abriu as súas portas no ano 1938 e serviu, en principio, como prisión para delincuentes comuns e disidentes alemáns. En 1940 comenzaron a chegar os primeiros españois e ata o remate da Segunda Guerra Mundial non se frenou a afluencia de presos de outras nacionalidades, especialmente rusos, polacos, checos, italianos e xudeus. O campo está a uns 2 kilómetros de Mauthausen, unha pequena, fermosa e típica vila rural austríaca, situada a 160 kilómetros de Viena e a 36 de Linz.
Este complexo non era só as edificacións que hoxe se poden ver. Mauthausen era o centro de todo o sistema represor nazi en Austria, e do mando do campo dependían varias dúcias de campos de traballo e comandos encargados de diferentes tarefas específicas, e sobre todo a construción de fábricas para material bélico. Todos os presos tiñan que pasar por aquí para ser fichados e distribuídos. Algúns saían para outros campos, pero outros quedaban ali mesmo. Isto que estamos vendo aquí detrás é, cicais, un dos lugares máis tristemente famosos do complexo de Mauthausen. É a escaleira da morte. Por ela tiñan que subir os presos cargados con pedras de ata 50 kilos. Isto supoñía un esforzo tremendo que moitos deles non podían superar debido á extrema debilidade física que tiñan que soportar. Para chegar a Mauthausen, ao complexo de Mauthausen, tiñan que subir por todo este monte. E no medio quedaba a parede. Unha parede pola que os guardiáns da SS, dependendo do seu estado de ánimo, empuxaban un non a un ou a outro, e caían por aquí hasta estrelarse contra o chan. Por iso esta parede é coñecida como a parede dos paracaidistas. O réxime de vida, se así se pode chamar, era moi duro, tal e como establecían as normas oficiais do goberno alemán. Segundo os cálculos dos xerarcas nazis, os presos tiñan prevista unha vida media útil de 9 meses. Moitos non chegaban e outros, uns poucos, conseguían ser a excepción, como Enrique, que conseguiu entrar nos grupos de traballo encargados da construción das barracas, e Xoaquín, que se salvou gracias á súa habilidade como barbeiro. A cada preso se lle asiñaba un número ao entrar, e nese instante pasaba a ser o seu novo nome, que tiña que levalo nun brazalete metálico. A indumentaria que se lles entregaba eran unha chaqueta e un pantalón a raias nos que se colocaba un triángulo que informaba sobre o tipo de preso que era cada un. Os españois tiñan un triángulo azul coa letra S no centro. Estas medidas estaban destinadas a manter un control do campo e evitar as fuxidas, algo case utópico, xa que en todo o recinto estaba rodeado de alambradas electrificadas e vixiantes armados dispostos sempre a disparar, xa que cada morto que facían supoñíalles varios días de permiso. Cando nos trasladaron para outro lado, xa nos deron roupa militar. Cortábanos cunha maquinilla, unha máquina, afeitábanos a cabeza con 2 centímetros de ancho e unha tiza de encarnado pola espalda aquí da chaqueta, alá, porque foi xa marcado que non había bastantes roupas, e entonces o islote, e eu fui parar ao islote 22. Cando o campo foi liberado en 1945 polas tropas americanas, todos os presos volveron aos seus países de orixe agás os españois que tiveron que elixir outras opcións. A maioría foron a Francia, pero non faltaron os que quedaron en Austria. Este é o caso de Manuel García, un toledano que vive agora retirado na vila de Mauthausen, despois de ser durante 20 anos administrador do Museo do Campo. El recorda algún dos galegos cos que estivo. Llegué más tarde que este muchacho ya existía aquí un equipo de fútbol español, y entre ellos se encontraba un gallego que era un jugador muy bueno del Ferrol, el Chelo, que le llamaban. Y después cuando me trasladaron al campo de cruces también existía un equipo español también, y allí también existía otro gallego también que se llamaba Pregua. Y hemos jugado juntos en Mauthausen con el Chelo y en Cruces con el Pregua. E que, aínda que pareza mentira, nalgúns momentos da historia do campo, os gardiáns da SS tolerabanlles certas diversións aos prisioneiros. Los sábados y los domingos existía una banda, una orquesta de música, hacían orquestas de música al lado de la torreta, Existía un boxeador como un Paulino que se llamaba, que era un boxeador también, se ponía un ringue de eso de boxeo, y los jefes mismos de los SS estaban aquí, el jefe mismo, el Vázquez Maya, se ponía en la torreta esa y miraba los partidos, miraba eso,
los que jugaban, o los que boxeaban, o miraban al español. Había un español, Mario, también, que cantaba, y cantaba esa de italiana, la canción italiana, Omnia Napoli, y muchas veces, una vez, mirando a ese, cantaba en español, y cantaba en catalán y decía, tu fil de puta, y miraba al comandante, el comandante se reía, como no lo comprendía, no sabía lo que decían allí. Entre os galegos non había unhas relacións especiais, aínda que os paisanos sí que se recoñecían e axudaban no que era posible. Deixei ainda ben compañeiros aquí meus, deixei un tal Benedito Folla que se tirou aí na alambrada, a parte aí da dereita, que aquel foi o que me dixo a min, que dice, viamos ríndonos cantando, moi contentos, entonces díxonos, non sabéis pa onde vides, e levas algún reloj, algunha cousa aí, metia no pan, eu traíamos un pan que nos deran, entonces eu collín e metino o reloj, sin que se deran cuenta, e o pan deixábanolo tirar ali na ducha, poñémolo po lado, e ese foi a miña salvación. Non vin máis porque despois, a pouco día, dixo, aquí non salimos nadie, e foi a tirouse, apareceu na parte ali da dereita, tirouse a alambrada e xa, despois carbonizado, se non acaba de carbonizar, pegaron un tiro, non sabes? E despois xa quitan a corriente e retíran. Ese foi queimado aquí neste crematorio. O caso de Benito non era illado. Todas as mañás, os gardiáns desconectaban a electricidade da aramada para sacar os cadáveres dos desesperados que decidían adiantar o plazo da súa morte. O campo estaba organizado ao redor da praza central. Ali tiñan que formar cada día os presos que se amoreaban nos barracóns. Cada barraca estaba a cargo dun cabo de vara, normalmente un preso común que contaba coa confianza dos gardiáns SS. Estes cabos, ou capos, como ali se lles chamaba, eran con frecuencia tipos cruéis que abusaban da súa condición privilexiada. Eles eran tamén os encargados de aplicar algúns dos castigos máis habituais. Hai un aparato feito como unha albarda e metían a mão así, baixaba os pantalóns e depois un vergallo que era de picha de toro ou deso estirado, unha goma llena de arena, e entón collían e dicía Fure, ababas magen, tú ale runta. Runta era doblarme. Entón collían a un do lado e dice, aba tú tes que espregen doiche e afastanden, Ais, un do lado e outro. E ese cuadro Fure tenía un pouco pasión por o que eras español ou eso e non te quería arrear fuerte. E dice, comea. Al cabo, le sacaba el vergallo y le decía, runt. Y entonces el cabo de vara le runtaba y le pegaba 4 latigazos el Fure, a mala hostia. Entonces venía el tío ya doente, ya no había amigos. Uno zumbaba, boom, o outro vai, ai. Os presos dormían en liteiras individuais, pero moitas veces obrigaban a 2, 3, 4 e incluso 5 persoas a compartilas. Esta situación agravouse a medida que se achegaba ao final da guerra. A afluencia de presos de outros campos era cada vez maior e rebordaba a capacidade de Mauthausen. As escenas que se podían ver ao través das ventás, permanentemente abertas dos barracóns, eran dignas de calquera boa película de medo, coa diferencia de que aquí os protagonistas eran reais. Observei moitas veces de expedicións que entraban a base de xente de maiores e xente de señoras máis xoves con criaturas en curso de balas en brazos e outros por as mans pro crematorio. Xente que non sabía a suerte que lle esperaba. Os SS repetíanlles con frecuencia aos que entraban que a única maneira de saíren de ali era convertido en fume e outra vez da chimenea do forno crematorio. Os nazis tiñan todo preparado como se de un proceso industrial se tratase, unha cadea mortal que remataba aquí no forno crematorio. Antes estaba a xa onde se facían as execucións, ao lado tiñan colocada unha xa para as diseccións e inmediatamente antes de chegar aquí estaba colocada un almacén frigorífico onde se guardaban os cadáveres ata que era o momento de metelos aquí no forno. Outra consecuencia do avance da guerra foi que a produción de cadáveres aumentou ata o punto de que se fixo necesaria a ampliación das plantas incineradoras que chegaron a ser 3 no recinto de Mauthausen.
Con todo iso, non daban abasto e as cámaras frigoríficas estaban sempre atestadas. Os sistemas de produción de mortos eran variados. Os que non morrían reventados nas canteiras morrían electrocutados nas aramadas ou enfermaban. Nese último caso, pasados uns días na enfermería, os doentes eran executados cunha inxección de gasolina no corazón. Tamén está comprobada a práctica de experimentos pseudomédicos. Por suposto, os verdugos non despreciaban xamais outros métodos máis tradicionais como a forca ou o tiro na nuca, que tamén foron empregados con xenerosidade. Tampouco hai que esquecer o famoso muro das lamentacións. Aquí mucha gente de castigo, por ejemplo, por robar, por algunas cosas, los ponían todos primeramente en el muro. Algunas veces los ponían con las caras al muro, otras veces los metían en las argollas, los colgaban y los dejaban diariamente y noche colgados en las argollas esas que se encuentran en el muro. En el verano o en el invierno, ¿no? Y en el invierno muchas veces cogían las personas y se las desnudaban y las rociaban de agua lentamente hasta que se quedaban completamente congeladas. Especial mención merece a cámara de gas, na que os presos entraban confiados pensando que era unha ducha. Contase que en algunhas ocasións, cando algún xerarca nazi visitaba o campo, era obsequiado cunha sesión na que se explicaba, de xeito práctico, a utilidade do invento. Na nosa viaxe de regreso ao campo da morte, fomos tamén a Gusen, unha localidade a 7 km de Mauthausen, onde estaba un dos comandos de traballo máis duros. Hoxe só queda un monumento á memoria dos que ali morreron. O resto do espacio está ocupado por modernas vivendas. Ao redor do forno, os familiares dos desaparecidos colocan placas de lembranza que son o mudo testemunho das miles e miles de traxedias personais que produciu a tolemia nazi. Para Enrique Doval, regresar a Gusen foi moi emocionante. El estivo aquí varios anos e coñecía ben o lugar. Aquí estaba un cabo que era polaco. Xostreu, como se chamaba o tío. E ese tiña a ficha de todos, porque el tiña que dar os números de todos os cantos, tiña un libro grande apuntando todos os cantos queimaba. Non sabes, da nacional que era e de todo o que fora. E ese tío tuvémoslo aquí no muro, porque había un muro a esta parte. Es que isto está postizo, que aquí non había tais... Había un muro grande. Que había que facer algo para... Pero este é un monumento, pero non está na marca deixaron o forno, estas dúas bocas do forno. Que non querían que era nada. Claro, porque isto... E nós aquí abaixo asábamos as cartófolas, as patacas. Sabes, ao cabo da vara, se vigilaba, se non viña ningún fude, que dicía, Spanis, comé, toma. Daba así unha patada e tú, tanque, metila así e salías correndo e ao carajo. Eso era o que nos ocurría aquí. Os que estábamos en barraca, en bao, Cos outros, os pobres, non podían salir aquí.
Os fornos de Gusen foron particularmente activos e estaban especialmente deseñados para a súa tarefa de queimar cadáveres. Isto está completamente sacado. Y entonces la presión esta, la ventanilla estas, eran para cuando ya estaba sumido el cuerpo, estaba ya sumido. Entonces el cabo levantaba y miraba eso. Y entonces ya sacaba el carro vacío ya, porque quedaba todo para abajo. Y entonces por aquí sacaban la ceniza del polvo, ¿no entiendes? Sacaban las cenizas. Y esta puerta de adentro, que todo estaba oxidado, era el central de la temperatura que tenía. Ya después, los tíos salían por aquí, que ahora esto sí, que era el suelo que había pedra, estaba feito de pedra, todos los presos. Esto sí existía. Y era, cando caía para baixo a grasa, aquí tenían un cubo grande, que era de aluminio, e caía xa pingadas, pero os tíos non conocían nada. Entón, por esa porta viñan para familias, collían unha caixinha, tanto era a cinza de oro como a súa madre, e aí te van as cenizas de tu hijo ou de tu madre. Bueno, era donde se sacaba isto. Isto era o fornos que era. Eran 4, 2 do lado do e a cheminía tía 110 metros de alto, grande, iba de maior, como unha fábrica. De volta a Mauthausen, visitamos a esplanada dos monumentos, un espacio situado entre a canteira e as murallas do campo. Ali estaban antes as vivendas dos gardas SS. Hoxe está chea de símbolos que lembran os mortos de diferentes nacionalidades. Ali vivimos un dos momentos máis emocionantes ante o monumento erixido en memoria dos españois. Rematamos a xogada, rematamos a viaxe. Para todos nós, pero especialmente para Enrique e Xoquín, as emocións vividas neste regreso ao campo da morte aínda durarán moito tempo. Para os demais, para todos os demais, a memoria é este campo. Unha edificación que se mantén para que sirva de prevención ante outras tentacións totalitarias.
para que se faga real aquilo de nunca máis.